Hola, ¿qué tal? Muy buenas tardes. Hoy sí que sí, es viernes. Aquí sí que no hay fallo. Les quiero traer, como todos los viernes son también muy culturales, les traigo varios eventos que hay, que ya sabemos que estamos justo celebrando también el Día de Fuerzas Armadas y hoy en Samil, mañana también es el día grande, pero hay otras cosas también. Y os quiero hablar primero de un reportaje que vais a ver, que es una exposición de serigrafía con 44 obras, 19 artistas como Castelao o Xoan Ledo. Allí podrán ver el primer cartel del Día de Letras Gallegas e incluso obras censuradas de la época. Esta exposición está en la MAO, que es la Escuela Municipal de Artes y Oficios, y se encuentra en la avenida de García Barbón número 5. La pueden ver hasta el 5 de junio. Y luego lo que verán, por si no les ha dado tiempo a ver el informativo, lo que verán es la Festa da Rosa, que se celebra en Mos el 13 y 14 de junio. No obstante, arranca fuerte ya el 5 de junio a inicios con el concierto de Cali Dandy. Además, tienen una amplia programación hasta finales de junio. Hoy terminaremos, es mucha información, lo sé, pero todo está muy bien estructurado y al final terminaremos hablando, pues, de salud bucodental, en este caso con la clínica Titanium. De todo esto vamos a hablar ahora, así que no se lo pierdan. Una riqueza artística del pasado que vuelve a este 2026 con obras de Xoan Ledo, Xosé Luis de Dios o Castelao. Es el resultado de la estrecha colaboración entre el espacio de la EMAO, el legado activo Beiras Cal y la propia familia Álvarez Blázquez, ya que fue este escritor el que abrió en Galicia el camino de la serigrafía. A EMAO está moi relacionada é uno dos talleres máis importantes que ten na escola a aula de serigrafía. Entón, esta proposta de facer esta exposición das carpetas da edición de serigrafías de serigrafía galega entraba dentro do discurso da EMAO de facer cousas relacionadas con xente que estuvo na EMAO, que estuvo estudando na EMAO, que fan un desenrolo profesional nas artes ou na diferentes técnicas que se enseñan na EMAO e ponerla en exposición para que se vexa o progreso que hai dos alumnos que están na EMAO. Moitos dos artistas que están aquí representados pasaron pola escola tamén, entón ten unha relación moi, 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 moi profunda coa escola, non? En 1971, Álvaro Álvarez Blázquez, que xa tiña unha empresa de serigrafía comercial, decide lanzar a primeira colección de serigrafía de arte galega. Era un momento que se empezaba a traballar coa serigrafía a nivel mundial, era un momento en que se estaban facendo as famosas Marilyn Monroe que vemos tantas veces tan coloristas de Andy Warhol, todo iso, non? E el decide que vai coller artistas galegos e vai nos convencer de lanzar esa nova maneira de reproducir arte, non? Consigue nese primeiro momento 19 artistas. Eses 19 artistas, el o que fai é buscar xente xa moi recoñecida, pois como Seoane, como Díaz Pardo, Laxeiro e demais, e mestúraos coa xente máis nova, xente que naquel momento tiña 20 e pico anos, 30 anos, pois como Vidal Souto ou como Xosé Luis de Dios, que logo acaban sendo artistas referenciais na arte galega. Polo tanto, que hai aquí? Pois hai 19 artistas e 44 serigrafías que son ese primeiro lanzamento de unha colección de serigrafía de arte galega. Porque os Álvarez Blázquez, que eran unha familia, en inicio eran de Tui, bueno, unha familia moi perseguida no 36, veñense para Vigo depois de que matan a seu pai, de que o fusilan, e instálanse en Vigo. Que fan en Vigo? Bueno, pois cada un intenta sair adiante, pois, no que podían. Algúns que eran, por exemplo, Xosé María Álvarez Blázquez, que era mestre, perde a praza de mestre porque o purgan e que queda sin a súa praza de mestre, e van desenvolvendo diferentes empresas, que iso o realmente interesante, porque a través desas empresas que cada irmá vai creando dinamizan a cultura de Vigo, pero non a cultura de Vigo, é tamén unha dinamización da cultura de Galicia en xeral. Converte en Vigo no foco principal de creación de cultura. Os Álvarez Blázquez, en concreto Xosé María Álvarez Blázquez, crea primeiro a Edicións Monterrey, que é unha editorial que nace en torno a 1948, polo tanto, recén rematada a guerra case, moi perseguida, e demais, que era unha editorial de bibliófilos, para xente que realmente lle interesaban moito os libros. E co paso do tempo crea outra segunda editorial, que é Castrelos, que é unha editorial moi revolucionaria no sentido de que lo que fai é intentar venderlle libro galego a xente que non tiña libros na súa casa. El dicía: "Eu quero facer libros do pobo para o pobo". E o que traemos aquí, de algunha maneira, é pois unha mostra de todos eses libros que Xosé María Álvarez Blázquez vai sacando nesas dúas editoriais e que, xa digo, son realmente moi interesante o labor que vai facendo porque, por un lado, recupera libros vellos que estaban esquecidos, pero ao mesmo tempo abre as portas aos novos creadores, xente que está facendo literatura moi novedosa, moi de avangarda e que non tiñan quen lle editase, porque non había editoriais en galego, porque o pouco que se editaba pois buscaban cousas máis convencionais e menos arriscadas, e o labor que fai Xosé María desde as súas editoriais é xustamente o de abrir as portas a unha nova literatura. E xunto con todo iso, o que tamén trouxemos a esta exposición son pequenas perlas realmente de cousiñas que hai na relación entre os Álvarez Blázquez e os Beiras Cal, no sentido de que pois, eles editaban unhas nadaliñas, unhas felicitacións de Nadal moi coidadas, porque claro, nos agora facémonos a imaxe do que se fai agora, non? Que vas a unha tenda, compras unha... Bueno, agora xa nin eso, xa veñen os memes das redes sociais, pero bueno, non, eles o que facían era encargarlle a un artista unha peza e mandala de felicitación polo Nadal ou libros dedicados entre eles, que nos van contando un pouco a historia da relación entre as familias, que é profunda, como din algunhas das dedicatorias, e artigos que uns lle dedican a outros e demais. Non? Ese é o material que se pode ver aquí. Pois hai curiosidades como, por exemplo, o libro este do Cancioneiro de Monfero, que é realmente unha inocentada que gasta Xosé María Álvarez Blázquez a cento e pico persoas ás que lle envía este libro. El que fai? El inventa que atopou un vello cancioneiro no mosteiro de Monfero. Claro, inventalo e decilo parece fácil, pero el o que fixo foi primeiro compoñer as cantigas exquisitas, o sea, a mellor poesía neotrovadoresca galega está neste libro. Logo inventa un documento no que un fraile alá polo século XVIII di: "Atopei estas cantigas medievais e transcríboas porque o papel está moi deteriorado e temo que se perda". Logo fai un prólogo, logo imprime e logo mando a unha serie de xente, a cento e pico persoas, poñéndolle de colofón ao libro: "Este libro rematouse de imprentar o 28 de decembro". Claro, son esas cosas que explican moi ben como é o personaxe, non? Porque poñerlle tantas ganas a unha inocentada e facer algo tan maravilloso como este libro, pois realmente contan moi ben como eran eles, non? Naquel momento todo pasaba a censura. Nos ás veces podemos pensar: "Ah, pasaban a censura os libros". Non, pasaba a censura todo o que se editaba. Entón, evidentemente, nos libros había censura, pero nas serigrafías tamén había censura. É dicir, Álvaro, cando os artistas lle entregaron estas imaxes para el poder reproducilas, tense que ir á censura con elas e a censura ten que dar a aprobación de que se reproduzan e se dean a coñecer. Que sucede? Que a familia conserva, por sorte, algunhas das imaxes que non pasaron esa censura. En concreto, aquí o que se poden ver son dúas imaxes: unha é a que propuxo de inicio Xosé Luis de Dios, é unha imaxe na que el fai unha crítica da emigración que sufría Galicia naqueles finais dos anos 60 e comenzos dos 70, onde toda a xuventude galega se estaba marchando para Europa, enchendo Francia, Alemania, Suiza, Inglaterra e demais, e baleirando Galicia. Non? El fai unha crítica nesa imaxe e iso non pasa a censura, non aceptan esa crítica. É que o curioso é logo poñelo en contacto co que fixo finalmente Xosé Luis de Dios, porque Xosé Luis de Dios logo fai unha imaxe moito máis sutil, na que se ve unha cara de unha persoa tamén cos fondos azuis tan potentes que lle metera a primeira, e arriba, en vez de poñer o texto que poñía sobre a emigración, pon simplemente "Fuco Buxán". Claro, iso para a censura pasou desapercibido. Para unha persoa entendida sabe que "Fuco Buxán" era un poema de Celso Emilio no que se criticaba o problema da emigración. É dicir, el seguiu dando a mesma mensaxe, pero dunha maneira moito máis críptica, máis encuberta, para que puidese pasar a censura. E logo hai outra imaxe que é censurada porque aparece unha muller núa e obríganlle a retirar o pezón, algo que agora nos soa moi familiar, porque Instagram tamén nos obriga a retirar os pezóns das mulleres, non os dos homes, pero as das mulleres sí, e iso foi o que fixo a censura naquel momento. No caso concreto desa imaxe, obrigou a retirar tamén a sinatura do autor. Serigrafía Galega 1971 podrá verse hasta el 5 de junio en la Escuela Municipal de Artes y Oficios de Vigo, una muestra de los trabajos que sufrieron censuras y de todos los artistas que se formaron en esta escuela. Empanadas de maíz, conciertos, concursos tradicionales, desfiles y actividades para todos los públicos. Así suena la 53 edición da Festa da Rosa de Mos, que tendrá lugar el fin de semana del 13 al 14 de junio y que este año trae como novedad a Feira do Viño Rosado. A verdad que non é moi habitual asistir a un nacemento dun novo evento vitivinícola no calendario galego e solamente por eso xa merece ser, digamos, recoñecido este esforzo por poñer unha nova pica neste do mundo vitivinícola. Galicia destaca por esa diversidade de producións vitivinícolas, con esa autenticidade e, como non, tamén por esa calidade das súas producións. La programación incluye conciertos de varias orquestas, actuaciones folclóricas de rondallas y el pregón a cargo de Touriñán. Además, se distinguirán los Valedores da Rosa, que este 2026 irán, entre otros, para Daniel Burgos, Patricia Martínez y Radio Vigo. También el tradicional desfile de palilleiras tendrá su protagonismo este año. Suposto, non me vou a esquecer do fin de semana seguinte, palilleiras a tope, con ese desfile que todos estamos desexando xa velo. Eu confésovos que dentro de un ratiño vou a cumplir a miña promesa. Recordades os que estabades o ano pasado no desfile de palilleiras, que cada vez é máis impresionante porque aquí é algo xa internacional, que veñen diseñadores de todo o mundo, que desfilan as mulleres de Mos, que iso é o máis importante, ver as nosas mulleres con ese valor que o fan tan ben, desfilando por esa alfombra vermella das palilleiras, sobre todo o traballo das palilleiras, que é increíble. Todo o que facedes para que ese día sexamos un escenario a nivel galego inimitable. E eu dentro dun ratiño, como decía, o ano pasado fun tan atrevida de decir o que gañe sin saber quen iba a gañar, eh? Menos mal que ainda tuve suerte. O que gañe, me vou a poñer ese vestido o día da Festa da Rosa. E por suerte gañou un que tiña unha roupa bastante normal, porque toda é maravillosa. Todas as roupas que se poñen aquí, que desfilan, son maravillosas, pero para que a poña unha, bueno, pois algunhas son moi atrevidas. Esta é bastante moi normaliña e moi bonita, porque está cargada de flores de rosas de Mos, e así que tuve moita suerte con esa aposta que fixen. Así que o día 20 e 21, as palilleiras a tope, o desfile e a xuntanza de palilleiras. Celebraciones que se siguen consolidando en Mos gracias también a los vecinos que participan activamente. Só felicitarvos á corporación, á alcaldesa pero sobre todo a todos os veciños pola vosa dedicación para manter as tradicións, para que as tradicións cada vez sexan máis importantes, sentirvos orgullosos de pertencer a un concello como Mos, de tamén desde a Xunta, como responsable da xestión do Camiño de Santiago, estamos orgullosos de Mos, como tedes o camiño portugués polo voso territorio. A Festa da Rosa de Mos arrancará el 5 de junio, pero extenderá su programación hasta finales de mes. Titanium Clínica Dental y Estética patrocina esta sección. Y hoy en esta sección tenemos a Adriana Feijó con nosotros. Adriana, hola, ¿qué tal? ¿Cómo Hola, estás? ¿Qué tal? Encantada de estar aquí, muchas gracias. A ti por venir. Justo estábamos hablando de que hoy vamos a hablar de un tema interesante y creo que bastante desconocido, que es cómo afecta la menopausia a los dientes, ¿verdad? Correcto, sí. Sí, es un tema un poquito controversial, porque bueno, hay algunas vertientes que dicen que no, que es un proceso natural en la mujer y que no pasa nada, que tenemos que llevarlo de la mejor manera y simplemente es eso, se nos va la menstruación y tan felices todas. No. Para nada es así. Y muestra de ello no solamente son los calurones o la resequedad vaginal o cosas de estas, que es lo que más se conoce. También afecta mucho, mucho a los dientes. Por ejemplo, hay menos salivación, la persona siente que la boca está muy seca y a raíz de esto pues pueden salir hongos también en la boca. Vaya, no sabía. ¿Hongos en la boca causados por justo esa sequedad o por qué? Claro. Sí. Sí, porque así como hay resequedad vaginal, en la boca, que también hay mucosas, por supuesto, pues también no hay saliva. Al haber menos saliva, pues ese lavado que muchas veces nos aporta la saliva a los dientes no está. Por lo tanto, se reseca, el pH se altera y es la oportunidad perfecta para que aparezcan los hongos. Entonces, muchas veces las mujeres se piensan, ay, qué horror, que me lavé mal o tal. No, no, no tiene nada que ver con la higiene, es un tema netamente hormonal. Y claro, esto no lo explican, no lo dicen, van muchas veces al médico de cabecera o a mí, y bueno, no, un antihongos, antifúngico, tal. No, eso no funciona así. Yo siempre pienso que hay que ir a la raíz del problema. Por ejemplo, las piezas dentales incluso se vuelven más frágiles porque se ponen así como más porosas. Y luego por cualquier cosa, comiendo cualquier cosita, se rompen. Cosa que antes, a lo mejor cuando tenían 30 años, 20, comías lo que sea, que las piezas dentales estaban fuertes y no les pasaba nada. Y todo eso tiene que ver con la parte hormonal. De hecho, no podemos olvidar que hay receptores hormonales de los estrógenos y de la progesterona en todas partes del cuerpo, incluso a nivel neuronal. Entonces, muchas veces se relaciona lo que es la enfermedad de Alzheimer y todas estas cosas con la parte hormonal. Y por eso las personas en menopausia que no se han tratado, pero de nada, y están simplemente ahí aguantando, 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 pues cuando llegan a la edad adulta, la etapa adulta de la mujer, se ven con un montón de problemas que dicen, no, es que es normal de la edad. No. Por eso hoy quise hablar de esto, porque es un poco... Yo quiero que las mujeres nos conozcamos un poquito a nosotros mismas y también, así como hacemos valer muchos derechos, pues sobre todo esta parte de no estoy bien, no es normal sentirnos mal. Claro, sí, eso sí que es verdad que muchas veces pasa, o igual sí que hay mucho desconocimiento en cuanto, iba a decir cuerpo femenino, pero bueno, sí que hay muchos tipos a lo mejor de enfermedades o afecciones que Pasan más por, bueno, es normal porque y no están así. Entonces, incluso para los dientes, ¿no? Hay que prestar atención y no es normal. Y en estos casos, por ejemplo, ¿qué pasa? ¿Hay algún tratamiento o cómo? Sí, a ver, yo siempre que tengo mis chicas, como les digo yo en la consulta, siempre lo que suelo hacer es decirles que vayan a un ginecólogo o endocrino, pero que sea especialista en la menopausia. Porque muchas veces con mandar una simple cremita de estrógeno para ahí abajo, pues no funciona así. Es más que eso. Tiene que ver mucho con la alimentación, cosas que cambiar en la alimentación, cosas que cambiar a nivel de vitaminas o aminoácidos que necesita el cuerpo. O sea, es cierto que es un cambio, pero no porque tengamos un cambio en el cuerpo significa que nos vamos a quedar simplemente así. Es que también tenemos que cambiar alimentación, hábitos, el alcohol, el cigarro, eliminarlo. Tener incluso hábitos de sueño más estables, no trasnochar y luego despertarnos temprano. Cosas que hacíamos con 20 no se pueden hacer a partir de los 35. Ya, por mucho que se quiera, no. ¿A partir de cuánto? ¿De los 35? De los 35, sí. Sí, porque tenemos que recordar que la menopausia no es solamente cuando se nos va la menstruación, no nos viene más la regla, entonces ahora sí, no. Hay una cosa que se llama perimenopausia y la perimenopausia puede empezar incluso a partir de los 35 años, en algunas mujeres, no en todas, pero sí a partir de los 35 años ya podemos notar, algunas mujeres empiezan a notar pequeños cambios y muchas veces, ah, es normal, tal, no. Siempre cualquier cosita que veamos que ya no está como antes, lo mejor es atenderla y ponernos manos a la obra para que eso no avance y no sea cada vez peor. Claro, nos quedamos con eso porque ante cualquier señal de alerta que no es algo normal en ti, hay que prestar atención, que es con lo que nos tenemos que quedar, ¿verdad? Sí, correcto. Y que existen vitaminas, por ejemplo, la vitamina D3, el magnesio, todo eso nos ayuda mucho. Entonces, existen muchas cosas que podemos hacer. Muy bien, pues genial. Adriana, muchas gracias por venir. Nada. Nos vemos dentro de unas semanas de nuevo. Muy bien, sí, yo encantada. Muchas gracias. Y a ustedes los veo, pues, el martes que viene y esperando que pasen un buen fin de semana. Hasta luego.